O vello mundo morre. O novo mundo tarda en aparecer. Nese interregno xorden os monstruos. E xusto aí estamos nós. Boas a todos e a todas, volvemos unha vez máis para acompañarvos nesta tarde de domingo, hoxe cun formato algo diferente. E diferente en que? Bueno, na propia forma de entrevista que vos traemos, pero tamén nesta introducción, e é que veño de escoitar o programa da semana pasada, no que a miña compañeira Eni entrevistou a Isea e a Álvaro sobre Recaleor, e o certo é que se me fixo tan dinámica a entrevista, o formato de resposta un pouco combinada e colectiva, que decidín liar a Enia para que me faga compañía e me axude a dinamizar a presentación deste podcast, entón, pois aquí estou con ela. Bueno, a ver como sae o experimento. Xa nos contaredes o que vos parece, por mensaxe, por correo, nos comentarios de YouTube, por onde queirades, que será por vías para contactarnos. Bueno, Enia, se te parece, comeza a ti, contalle aos nosos ointes de que vai o podcast de hoxe. Vale, bueno, hoxe o que traemos, como xa dixaches ti, Andrea, é algo un pouco diferente a un podcast que, bueno, que podes escoitar desde a casa, desde a rúa, pero que tamén pode servir de audioguía, non? Se vos achegades a exposición da que vos imos falar. Pois sí, trátase un pouco diso. Acabase de inaugurar fai uns días a exposición Espazo Meirás na cidade da Coruña, concretamente no Obelisco. Así que xa sabes, se adoitas pasar por ali e ves algo que ata o momento non formaba parte do mobiliario urbano da zona, non pases de largo. Exacto, párate. Se non adoitas ir, pois soes, achégate, que tampouco é que a axenda cultural dea para moito neste contexto. En parte tamén por iso, polo contexto que nos complica compartir espazos para os que non vos podedes achegar, imos vos de algún xeito levar a exposición ás vosas casas. Por iso, imos tomar como referencia eses 6 panéis, non? Eses 6 panéis que forman parte da expo, guiándoos no seu contexto. E para iso contaremos coas voces de algunhas das persoas que traballaron para facer posible esta exposición. Entón, bueno, se estás na casa, ponte cómoda, pecha os ollos e desfruta o percorrido. E se estás na expo, pois ti coma se chedes en un aparatiño destes que podes pedir para facer unha visita guiada en museos, exposicións. Sí, só que, bueno, en vez de usar o aparato, pois tens que usar o teléfono, pero... Bueno, que ademais ata poderíamos dicir que é unha alternativa COVID-fría ese pois aparato. Sí, a verdade é que sí. Bueno, a ver como sae. Imos introducir. Como sabedes, o Pazo de Meirás non deixa de ser un exemplo máis do expolio ao patrimonio público por parte da familia Franco. Foi en setembro deste mesmo ano cando o xulgado de primeira instancia número 1 da Coruña estimou íntegramente a demanda para a devolución do Pazo de Meirás. Respecto a todo este proceso e para entender un pouco como se chega a isto, damos comezo á guía. Así que, benvidas, moitas grazas por escoitarnos e agora estamos con vos. Bueno, para comezar é fundamental situar as orixes do Pazo de Meirás, para o que introduciremos necesariamente a figura de Emilia Pardo Bazán, coas súas estadías en Meirás, e veremos tamén como chega a ser o Pazo un lugar denominado como Meca intelectual. Para iso, contamos con Irene García, arquitecta encargada da parte relacionada coa coordinación técnica e artística da exposición. Dentro audio. O Pazo de Meirás provén dunha longa liñaxe de fidalgos, de condes, que se remonta ao século XIV, momento no que Roi de Mondego decide construir unha fortaleza, un edificio con carácter defensivo, nun lugar estratégico na xeografía galega, entre Sada, Coruña. Foi un espazo que se herdou durante os anos, ata chegar á familia de Emilia Pardo Bazán, cambiando o seu carácter defensivo por un máis residencial e tamén de explotación agropecuaria. Tempo despois, cando a familia Pardo Bazán herda este edificio no século XIX, convértese nunha vivenda de lecer máis ben estival, de verán, xa que as grandes familias importantes pois mudanse máis ben á Coruña para vivir durante o ano. Este momento no que se comeza a chamar tamén como Granxa de Meirás, xa que é unha casiña máis sinxela, digamos. Emilia Pardo Bazán, cando herda, decide construir unha nova edificación que recorda máis ben a uns castelos, a algo máis romántico.
que se chaman as Torres de Meirás. Ela concíbeo como, ao final, un espazo de creación, un lugar no que refuxiarse, ao que vai acudir durante 4 meses ao ano, durante os meses de verán, escapando de Madrid, do verán de Madrid. Deseña un pouco como un gran edificio de biblioteca, realmente, como un arquivo para obras e para a súa obra. Construen diseñan entre ela e súa nai, Amalia de la Rúa, este refuxio no que forman un traballo no que colaboran, no que Emilia se encarga pois principalmente dos detalles exteriores, dos capiteis, das inscripcións, inspirados en moitas cousas da natureza, en musas, e logo a súa nai pois encárgase máis ben na concepción do interior, das salas. As Torres de Meirás, entón, supoñía para Emilia e garantía para ela o que viría sendo unha habitación propia. Un lugar no que se vai guillar e se pode concentrar para escribir e as súas novelas. Entre estas paredes vanse escribir, por exemplo, La Quimera. A cal está ambientada tamén ao mesmo tempo, pois en Meirás, no Pazo. É dicir, para ela este era un lugar de escape e de creación literaria, o seu propio retiro espiritual, digamos. Ademais deste lugar pois de creación, as Torres de Meirás vaise converter nunha meca intelectual. Vai ser un punto de encontro para moitos artistas, escritores e escritoras, xornalistas, personaxes de todo tipo de profesión e de procedencia. E virán personaxes tan sonados como, por exemplo, Miguel de Unamuno. Tamén vai ser un lugar no que visiten moitas persoas da aristocracia do momento e da realeza, como Alberto I de Mónaco, quen pois pasaría por Coruña e de paso pois tamén se chega ao Pazo de Meirás. É así como o Pazo de Meirás chega a ser un punto, pois unha referencia, algo simbólico para a sociedade da época e que representa as ideas e os ideais que tiña Emilia Pardo Bazán e a época e a súa vontade de innovar e de modernidade un pouco. Sin embargo, cando o Pazo de Meirás, as Torres de Meirás, pasan a súa descendencia, cambia un pouco, deixan de ter menos uso e cambia un pouco os visitantes que se achegan. E chega un momento pois no que morre Emilia e morren os herdeiros e queda a súa nora a cargo das Torres de Meirás e é quen finalmente vende o Pazo á Junta pro Pazo. É así como comeza o solpor dunha bella estirpe e o preludio da aparición en escena dunha estirpe nova. Imos agora con outro dos actores implicados e fundamentais para entender todo isto, que é a Junta pro Pazo, e para situala debemos responder a algunhas preguntas fundamentais, como que e quen é esta Junta, cal foi o seu papel no espolio, como influiu no espolio e como influiu na compra e por que este agasallo a Franco. E para iso temos a Tania García, tamén arquitecta, encargada do deseño e da coordinación técnica da exposición, así que imos con ela. No ano 38, moitos simpatizantes de Franco xa vían posible a súa victoria frente á República. Entonces comezan a reflexionar sobre a importancia de manter preto de Galicia ao que sería o xefe do Estado. Nese momento era bastante habitual que diversas cidades lle ofrecesen ao dictador pois lugares como pazos ou diferentes edificacións relacionadas coa nobleza para que pasase os meses de descanso. Entonces así pues podían garantir a súa presenza e pues beneficiarse da súa influencia, non? As novas élites franquistas da Coruña pues viron esa situación conscientes do beneficio que poderían obter se Franco estivese preto, deciden con este obxectivo constituir no mes de marzo de 1938 o que se chama a Junta pro Pazo del Caudillo. Quen formaba esta junta? Pois esta junta estaba formada polo propio alcalde da Coruña, persoal pertencente á Deputación, ao Goberno Civil, á Cámara de Comercio e incluso de bancos como o Banco Pastor. É dicir, eran persoas importantes da Coruña que estaban asentadas dentro dunha élite social, digamos. Entre os seus fundadores, ademais, podemos atoparnos nombres que aínda hoxe están presentes
na cidade da Coruña, como é Barrie de la Maza ou Alfonso Molina. Por que vai a ser tan importante esta junta no espolio de Meirás? Pois este grupo de persoas é nada máis e nada menos que quen escolle o Pazo de Meirás como edificación adecuada para regalarlle a Franco. Para regalarlle necesitaban mercalo e antes diso necesitaban cartos. De onde van a sair eses cartos? Pois os métodos recadatorios que van a usar van a ser fundamentalmente 3. As suscripcións populares, voluntarias, entre comillas, as retencións nas nóminas dos traballadores e traballadoras e as aportacións económicas dos concellos. É dicir, cartos quitados dos propios presupostos, polo tanto, cartos públicos. Con este diñeiro van a adquirir o Pazo, pero as recadacións van a continuar durante anos. É dicir, pagan o Pazo, pero a xente non deixa de poñer eses cartos porque van a seguir necesitando diñeiro para financiar as obras de mellora e ampliación do Pazo, seguindo os antollos de Carmen Polo, por suposto. Os membros da Junta son os que se van a encargar persoalmente tanto de recadar este diñeiro como de aplicar diferentes medidas de coacción no caso de que fosen necesarias. Por exemplo, unha das medidas que tomaban era que tomaban nota dos nomes e das cantidades aportadas pola cidadanía. É dicir, a cidadanía tiña presión e estaba baixo a ameaza de que no caso de non aportar ese diñeiro as listas cos seus nomes se farían públicas. Polo tanto, as suscripcións de voluntarias tiñan pouco. Este foi fundamentalmente un dos papéis máis importantes da Junta e, ademais, os seus membros eran amigos persoais de Franco e da súa familia. Como planeara este grupo de persoas, pois vai a ter lugar unha serie de beneficios mutuos entre Franco e estas persoas, donde incluso os seus títulos eran nomeados directamente polo propio Franco. E chegamos a un dos puntos determinantes para a sentencia. Aínda que o Pazo xa fora vendido en 1938, prodúcese unha segunda venda. Por que? Quen participa nesta operación e de que forma? E como influirán as probas na sentencia? Para responder a isto contamos co terceiro dos arquitectos involucrados na exposición, contamos con Jorge García. Imos con el. Fundamentalmente, a venda simulada foi un proceso polo que Franco tentou poñer o Pazo ao seu nome, valéndose dos seus contactos e de diferentes artimañas. Expliquémonos isto. O período que vai dende o 1978 ao 1941 é crucial para entender todo este proceso do espolio de Meirás. Durante todos estes 3 anos, o Pazo atópase nun limbo legal. En 1938 foi mercado pola Junta pro Pazo as herdeiras de Pardo Bazán, a Manuela Esteban Collantes e a Blanca Quiroga e Pardo Bazán. Os métodos para conseguir os cartos, como xa se comentou anteriormente, foron fundamentalmente 3. No primeiro momento, a través dunha suscripción nacional, entre comillas, voluntaria, que non chegou a acadar os fondos esperados, polo que acabaron recurrindo ao desvío de diñeiro dende as nóminas dos funcionarios da provincia e mesmo aos presupostos dos concellos da provincia. O Concello da Coruña acabou casi en quebra ao final deste proceso. En fin, diñeiro roubado e cartos públicos. Unha vez o Pazo é propiedade da Junta pro Pazo, regálase a Franco en calidade de xefe do Estado, non a Franco a título personal. Isto é fundamental, remarcalo, porque Franco non era propietario do inmoble. A nivel administrativo, o propietario do Pazo sería a Junta pro Pazo, un ente que desaparecería días despois do acto de entrega. E os seus membros, lonxes de apartarse do escenario público, recibirían as distincións e ascensos proporcionais ao regalo que lle fixaron ao ditador. Isto falaremoslo máis adiante. Polo tanto, atopámonos nunha situación na que o Pazo foi pagado con diñeiro público e regalado ao xefe do Estado, e o ente que o comprara, a Junta pro Pazo, desaparecera. Neste contexto, en 1940, redactase a Lei de Patrimonio Nacional. Con esta lei, todos os bens da República e da Coroa pasaban a manos do Estado. Fundamentalmente, con esta lei, o que se facía era decidir que bens pertencían ao Estado e cales non. Franco, neste momento, sabía que se non existía ningún documento que acreditase a compra do Pazo ao seu nome, non podería acreditar a súa propiedade e, polo tanto, o Pazo pasaría a formar parte do patrimonio do Estado, como calquera outro inmoble ou calquer outro elemento.
É neste momento cando Franco fala co seu home de confianza na Coruña, Pedro Barrio de la Maza, un antigo membro e antigo director da desaparecida Junta ao Papazo, e ademais un persoaxe fundamental en todo este proceso, porque a través de diferentes poderes notariais e valéndose da súa posición, insta a Manuela Esteban, a antiga propietaria do Pazo, a firmar outra vez unha compravenda do Pazo, pero esta vez o comprador, en lugar da Junta pro Pazo, sería Francisco Franco, a título persoal, e Barrié se encargaría de firmar os documentos ao seu nome. Deste xeito, e como acontece durante todo o proceso do expolio do Pazo, inténtase dar unha falsa fachada de legalidade a un proceso moi turbio e cheo de ilegalidades e presións de todo tipo. Neste caso, esta venda considerase completamente nula por varias razóns, pero principalmente porque nese momento o Pazo xa non era propiedade de Manuela, ela vendera o Pazo en 1938 a Junta. O que se estaba facendo simplemente era simular unha compra-venda na que aparecese Franco a título persoal e que o Pazo se convertera nun ben adquirido polo ditador e non nun regalo feito ao xefe do Estado. É un proceso bastante complexo e algo lioso, pero bueno, debemos entender que o Pazo foi vendido pola mesma persoa 2 veces e en 2 momentos distintos, o cal evidentemente é imposible. Resumindo moito, temos que quedarnos con 2 datas clave. Por un lado, 1938, realízase unha compravenda con diñeiro público para o xefe do Estado, importante, para o xefe do Estado. En 1941, 3 anos despois, Franco simula unha segunda compravenda ao seu nome. De cara á legalidade e á propiedade de todo este asunto, o que debemos entender é que o Pazo foi pagado polo pobo, regalado á administración, ao xefe do Estado naquel momento, que sería Franco, xestionado e mantido con diñeiro público durante todos os anos da dictadura. Isto tamén é moi importante porque durante os case 40 anos da dictadura o mantemento, as reformas e todas as cousas que se facían nos veráns que pasaba Franco en Meirás pagábanse e xestionábanse pola administración, ao final polo Estado. Foi un ben adquirido con diñeiro do pobo e mantido con diñeiro do pobo durante 40 anos. E, por tanto, ao final, a vivenda do xefe do Estado debe retornar ao Estado. A venda simulada é un proceso clave. É o momento no que Franco dáse conta de que ou ten un documento que acredite a súa propiedade do Pazo ou este nunca sería da súa propiedade. O que o ditador pensou que sería a defensa perfecta o feito de ter un documento que acredita a titularidade do inmoble e tal, ao final se acabou convertindo nunha das probas fundamentais a hora de defender o dereito á devolución do Pazo. O Pazo en ningún momento pertenceu a Franco, pese a todas as artimañas legais que se realizaron para que así o parecese. Seguimos entón con este percorrido polos paneis e chegamos así a eses veráns da familia Franco no Pazo. En este senso non podemos deixar de preguntar que supuxo isto para Meirás. Como funcionaba o sistema Meirás? E ata que punto poderíamos considerar Meirás como un centro político durante a ditadura? Para situarnos sobre isto, contamos con Aurora Paz, licenciada en Historia e mestrada en Arqueoloxía, que ademais é colaboradora coa CRMH e activista e militante de Esquerda Unida e do Partido Comunista Español. Hai un panel nesta exposición que se chama Centro Político do Réxime. Por qué? Porque dicimos que o Pazo de Meirás era un centro político do réxime? Porque durante as 4 décadas de dictadura, despois da entrega das Torres de Meirás ao ditador, este empregou o lugar como residencia estival, trasladándose alí con toda a súa familia e todo o seu séquito cada verán. O Pazo convertíase no centro político temporal do réxime franquista porque alí se celebraban consellos de ministros e audiencias. Todo isto, por certo, nun contexto de interminables obras de mellora e acondicionamento, sempre financiadas con cartos públicos. Esta delimitación entre o público e o privado, por certo, será unha constante xeral do réxime franquista, que o Estado de Franco era o mesmo. Así, como era o Pazo de Meirás era a residencia do xefe de Estado, as administracións públicas, a Deputación e o Concello da Coruña, xestionaban e pagaban todo tipo de obras. Obras que duraron as 4 décadas de ditadura. Obras eléctricas, creación do cuartel e diversas ampliacións do mesmo, acondicionamento de agua corrente, mellora das estradas de arredor. Isto, en concreto, foi dirixido por Alfonso Molina, que era o enxeñeiro xefe da Deputación de Coruña. Todo tipo de reformas internas decididas polo propio matrimonio Franco, por Francisco e por Carmen Polo, que, en moitos casos, levaron, como sabemos, a incautación de propiedades veciñas para expandir os dominios do Pazo.
E todo isto era tramitado pola Casa Civil, que tiña dependencias en Meirás, cuyo xefe era Ricardo Catoira Garaboa, que era un amigo persoal con total confianza do ditador. E outro caso destacable desta intelimitación de público e privado era o da unha empresa curiosa, Pazo de Meirás Productos de la Huerta, que era unha empresa de agricultura de gandeiría que estaba financiada e xestionada con fondos públicos, pero cuyas ganancias eran privadas, eran para a familia Franco. E dixemos que todos os veráns se celebraban consellos de ministros no Pazo. Vale, por iso dicimos que se convertía na capital temporal do réxime. Ali se tomaban decisións de goberno que se publicaban no BOE. Cabe destacar que un deses consellos no 74, pola mala saúde de Franco, foi presidido polo príncipe Juan Carlos, aínda que as decisións xa foran tomadas o día anterior. Pero o consello máis chamativo e destacable o de 1975, onde se aproba o Decreto Lei de Prevención del Terrorismo, que servirá de base xurídica para executar 2 meses despois aos últimos condeados a morte por delitos políticos, membros da ETA do FRAP, que foi un asunto bastante seguido internacionalmente e moi contestado, con manifestacións en Francia, etc., como sabemos. A parte disto, a presencia temporal de toda a corte franquista das autoridades políticas nas Torres de Meirás, se convertía nun centro de estructura de poder, directamente de tráfico de influencias. As élites políticas e económicas da provincia coruñesa revoloteaban alrededor da familia Franco en busca do seu favor. Por que? Pois porque veían unha oportunidade de promoverse política e económicamente. E así se crea un círculo de favores bidireccional porque o principal favorecido ao final era Franco, que a súa familia, que a base de obsequios e distincións non paraba de incrementar o seu patrimonio e a súa fortuna, pero a maiores agasallar a Franco, para estas élites sí que era unha oportunidade de obter un favor que sí que moi a miúdo era moi ben correspondido. Por exemplo, un caso é o de Alfonso Molina, que en 1947 acaba sendo nomeado alcalde da Coruña. Un destes centros era as audiencias no Pazo, que eran anuais. E nestas audiencias os asistentes gratificaban a Franco e a súa familia con presentes e distincións. Por exemplo, en 1940 foi nomeado alcalde honorario de todos os municipios da provincia da Coruña e distincións deste tipo continuamente. E tamén todos os anos no Concello da Coruña realizábase unha cea de gala que facía que esta cidade así se convertera na líder de toda a parafernalia alrededor de Franco nestes veraneos, non? As élites tentaban achegarse ao centro de poder e obter visibilidade e prebendas, recoñecendo as figuras do réxime como os ministros e autoridades que ali asistían, outorgándoles distincións como medallas ou nomes no Rueiro, que de feito moitos deses nomes foron os que se cambiaron recentemente coa Lei de Memoria Histórica. E, por outro lado, por último, os Franco tamén non somente traballaban, tamén desfrutaban do ocio na zona, non? Foi un asunto que, de feito, foi moi seguido mediáticamente. O Nodo aproveitaba estes veraneos para incentivar a imaxe do ditador como home exemplar e cabeza dunha familia feliz. Estes nodos, precisamente na exposición, mediante un enlace, podemos ver algún deles. Así, entre misas, corridas de touros, inauguracións, a entrega de premio do Teresa Herrera de fútbol, e así, entre todo iso, os Franco tamén tiñan tempo para desfrutar e participaban en regatas, e xogaban ao tenis e ao golf na Zapateira, visitaban o Club Náutico, que por certo presidía a Ría da Maza, e facían cousas como privatizar praias como a de Bastiagueiro para o seu uso exclusivo. Evidentemente, todo isto tiña consecuencias na veciñanza, con aumentos das restriccións e detencións de desafectos. Son unhas consecuencias que, efectivamente, estas sí que non aparecían no Nodo. Engadir que nos últimos anos de réxime a familia real únese tamén a algún destes veraneos, que iso tamén podese ver en algún nodo. E, en resumo, o Pazo de Meirás, efectivamente, é un centro político do réxime, empregado para a gobernación a través de consellos de ministros e reunións de estados nestes veráns, en xullo e en agosto, e converterase na residencia oficial do xefe de Estado. E por iso, alrededor deste, correrá o tráfico de influencias e a escala de poder.
Continuamos cun panel sobre medios de comunicación, fundamental para entender cal era a imaxe proxectada da familia Franco nun contexto no que dificilmente podemos falar de liberdade de expresión e que aspectos eran os máis relevantes á hora de impoñer ese discurso hexemónico sobre a ditadura. Para falarnos disto contamos con Irene Tomé, xornalista e investigadora centrada no estudo da memoria histórica democrática. Imos con ela. Dende a Guerra Civil, o bando sublevado caeu na conta de que, para gañar a guerra, ademais das armas era preciso loitar con palabras. Deste xeito, o réxime franquista creou delegacións, oficinas de prensa e propaganda que intentaron influir na política, na sociedade e na opinión pública, por exemplo, mediante a creación dun relato. Un deses relatos sería que o Pazo de Meirás foi un agasallo dos galegos e galegas a Franco a través dunha doación voluntaria. Pero iso non ten nada de verdadeiro. O que pasa é que non foi ata máis de 30 anos despois da morte de Franco cando as cousas comenzaron a mudar. Ata entón, a familia Franco usaba o Pazo para veranear, para ir a Liberán tras verán, como se o Pazo fora deles. Foi no ano 2000 coa creación de asociacións e coa apertura de fosas e con unha mentalidade máis democrática cando organizacións vinculadas á memoria histórica democrática como a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica de Coruña pois comeza a preocuparse pola devolución deste Pazo de Meirás, que era algo que tamén pedían pois historiadores e moitas máis persoas. Movementos diferentes, estudios historiográficos e libros, por exemplo, o de Meirás, un pazo, un caudillo e un espolio é o título do libro de Carlos Babío e Manuel Pérez, que demostran que Meirás foi unha cesión a un xefe de Estado e nada máis, non pertencía á familia. Entón, claro, esta idea está plasmada nun dos paneis de Espazo Meirás. Foi no mes de setembro, recentemente, cando o xulgado de primeira instancia número 1 da Coruña estimou a demanda do Estado que condenaba aos herdeiros do dictador a devolver o Pazo de Meirás, deixando claro que esta adquisición foi unha venta simulada, realizada nun contexto de represión. Agora ben, este proceso de recuperación significa algo máis. Significa o cambio dun relato asentado nunha falsa legalidade que estivo en pé durante máis de 80 anos. Como dicíamos, este pazo é un exemplo de espolio de outros lugares que seguen pertencendo á familia Franco. Por exemplo, na Coruña tamén temos a Casa Cornide, na Cidade Vella, que se foron adquirindo por medio de falsas doacións e mediante un modus operandi que merece o máis firme rexeitamento tanto por parte da ciudadanía ou da xustiza. Foi precisamente esta última quen acabou por dar, no mes de setembro deste ano, a razón aos movimentos sociais, non? Que pedían un cambio dentro deste discurso, destacaban o papel da importancia de recuperar estes bens en contra pois do relato asentado. Chegamos xa ao último dos panéis que, como non pode ser doutro xeito, fala da mobilización cidadá, do que supuxo para o Pazo a chegada do século XXI, como comezaron esas reivindicacións, como influiu todo isto sobre Meirás e por que finalmente a sentenza declara o Pazo de Meirás como ben de titularidade pública. Para isto contamos con Alejandro López, educador social e estudante do mestrado en Patrimonio Cultural do século XXI. A chegada do século XXI supón para o Pazo de Meirás un novo período histórico marcado polas diferentes ferramentas legais que amparan a protección deste lugar, non? Coa Lei de Memoria Histórica, o amparo da Organización Civil, a investigación histórico-xudicial e incluso o amparo das institucións, o Pazo obtén o marco necesario para desenvolver un proceso de reclamo en relación ao dereito democrático, non? De titularidade pública. Son moitas as sensibilidades e significados atribuídos a este espazo, xa que a súa historia foi condicionada pois principalmente pola Guerra Civil e tamén pola ditadura franquista, feitos que o converten nun símbolo que vai moito máis alá dun inmueble.
O espazo de Meirás no século XXI constitúe un referente na profundización dos dereitos democráticos, xa que a sentenza xudicial pola que se devolve o pazo ao pobo galego con esa titularidade pública pode supoñer a primeira conquista social e democrática relacionada co espolio, o espolio do réxime franquista. Estamos ante unha situación inédita porque marcará as xeracións futuras en todo o relacionado coa profundización na democracia e na recuperación da memoria histórica. O proceso de mobilización cidadá foi fundamental na loita pola recuperación do Pazo de Meirás. Nos albores do século XXI e tamén co respaldo das voces máis reivindicativas das décadas anteriores que comezan nos anos 70, coa morte do ditador, chegouse a un consenso entre as diferentes asociacións civiles, as institucións, tanto locais, autonómicas e incluso estatais, as diferentes visións políticas que entran en consenso, non? Co traballo fundamental tamén dos historiadores e dos informes histórico-xurídicos, elevouse ese discurso reivindicativo cara a unha esfera moitísimo máis técnica, de labor investigadora, mediante a que se puido demostrar que a complexa historia do Pazo se correspondía a un sistema de espolio por parte do réxime franquista. Tamén influíu o cambio do discurso dos medios de comunicación, e este é un dato importante, pois estaban moito máis enfocados no cuestionamento da hexemonía que imperaba no século anterior e deron máis voz aos sectores sociales, facendo que a opinión pública recibira unhas mensaxes moito máis contrastadas e amparadas polas probas legais e históricas. Polo tanto, este discurso é irrefutable, digamos, tiña o respaldo técnico detrás. En definitiva, o proceso de reivindicación foi longo, pausado e tamén moi organizado. Tivo unha influencia sen precedentes sobre un ben de interese cultural que era reflexo dunha época pasada na que o franquismo deixou unha pegada profunda, unha ferida do pobo galego, non? Pero o Pazo foi sempre da cidadanía. A sentenza, amparada polos informes históricos e xurídicos, logra probar mediante un complexo proceso que o Pazo de Meirás foi adquirido efectivamente de forma irregular. Ademais, os documentos do arquivo histórico amosan estas irregularidades. Por exemplo, podemos sinalar o documento de compravenda simulada de 1941 e o pergameo de cesión pola Junta pro Pazo del Caudillo de 1938, no que ambos documentos se contradicen sobre a adquisición do mesmo inmoble. Todo apunta a que o xefe do Estado o recibe baixo esta figura nacional e non baixo o seu nombre propio, Franco, polo que o Pazo pertencería a patrimonio nacional e non á figura persoal do ditador ou incluso á súa familia, claro está. A sentenza, polo tanto, constitúe un hito en si mesma, xa que non só é un referente para o pobo galego, é na profundización da democracia e dos dereitos humanos, tamén o é para o resto do país. E xa para rematar, finalizado o percorrido por eses 6 paneis, Nerea Domínguez, estudante de Socioloxía e membro do grupo de traballo do Pazo de Meirás, comparte con nós unha reflexión sobre a importancia dos espazos virtuais. Como chega unha exposición como estas redes e por qué? Imos con ela. Bueno, nós temos 3 grandes redes sociais que son Twitter, Facebook e Instagram. En todas elas somos espazos de memoria. En Twitter cambio usuario, somos espazos R, facendo alusión á anterior exposición que fixemos que foi espazos republicanos. Os propios nomes das contas tamén fan referencia ás temáticas que tratamos, que son a memoria histórica, a memoria democrática, en concreto aos espazos, non? A importancia que teñen os espazos. Cando falamos de espazos non só falamos de rúas, nomes de rúas, de lugares de patrimonio, falamos do espazo como unha construcción sociohistórica, non? Un proceso de reinterpretación constante dese espazo, en concreto unha reinterpretación que se fai durante a dictadura franquista para legitimar, reproducir e xustificar esa dictadura, non? Tamén unha forma de blanqueamento ao dictador, como foi o caso do Pazo de Meirás.
Consideramos que dende as redes sociais non só é importante difundir o noso traballo, difundir as exposicións que vayamos facendo, sino que tamén é importante divulgar, non, en torno á memoria. Por qué? Porque por moitas exposicións que fagamos non imos poder chegar a todo o mundo, non todo o mundo ten os mesmos medios de acceso a esas exposicións ou a ese traballo que nos vayamos publicando, sino que ademais en tempos de pandemia esta fenda que pode existir vese acrecentada polas propias restriccións de mobilidade ou pola propia inseguridade que pode traer unha rúa ou unha reunión masiva, non? Entón, consideramos que todo o mundo merece coñecer como son esos procesos de reinterpretación da memoria, como son, que elementos os constitúen, e sobre todo tamén porque hai outra faceta clave das redes sociais, sobre todo a día de hoxe, que é o activismo. Parece que o ciberactivismo está como estigmatizado, non? Como unha forma de activismo que fan os que non queren sair da casa. Pero realmente, insisto, co tema da pandemia, o ciberactivismo é fundamental. O ciberactivismo non é só un espazo ou unha forma de compartir opinións políticas, de debatir, sino tamén de dar a coñecer os feitos, de lograr maior alcance do que podes alcanzar pois nunha rúa dunha cidade concreta, non? Sino poder chegar a máis xente, máis alá da Coruña, máis alá de Sada, máis alá de Galicia incluso. Entón, están esas dúas facetas, esta faceta de divulgación e esta faceta de activismo. Pensamos que son as dúas facetas fundamentales. Pensamos que nese sentido as redes sociais poden axudar moito tanto a dar a coñecer os fenómenos como a protestar en contra das injustizas sociais, non? Bueno, pois con isto chegamos ao final. Temos que agradecerlle a todas as persoas que se deixaron enredar para sacar este programa adiante e tamén por organizar esta exposición tan interesante e tan necesaria. As nosas ointes, se vos gustou este formato, por favor, facédenoslo saber, porque así podemos repetilo e podemos tratar de cubrir pois outras exposicións ou outras iniciativas culturais, non? Así que nada, esperamos que desfrutarades do percorrido e seguiremos falando sobre memoria en próximos programas e pechamos xa co eco dunha desas reivindicacións que en forma de lema simbolizarán o que foi, está a ser e será todo un avance democrático no marco da nosa historia. Xustiza, memoria e reparación. Vémonos.